Ola, que tal están, señores? Señores, son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, é un día maravilloso para seguirnos. Así que, @Voltas co Prato, e temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas que pasen. Por favor, chamámoslos xa. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Non se enterou. Que lle pasou? Non salía, Begoña. Sí, sí que salía. O que pasa é que me estaba liando este tío. Bueno, como sabe toda a xente, durante o día de hoxe sobedes a noticia, estamos todos moi tristes, é un día moi triste para a xente da Televisión de Galicia, para todos os galegos e galegas no que Piñeiro acompañou en todas as casas durante tantos anos aos televidentes, así que nós hoxe vamos facer un programa pois un pouco especial, non? Homenaxe para ele. Porque ele seguramente o que quixese sería, bueno, pois que siga o show, que siga a televisión porque era o que lle gustaba a ele. Así que imos cociñar e é moi importante que participedes tamén no noso Instagram. Por que, Xulio? Porque hai un sorteazo. Temos un super sorteo activo, sí, temos un pack de cocido ao que podedes acceder, no que podedes participar, así que, por favor, xogade, participade. Imos facer receitas, a ver que nos trae Fina das Neves. Eu son Fina, veño das Neves. Gustaríame hoxe que fixerades algo con garbanzos. Eu suelo facer os callos con garbanzos ou un potaje de garbanzos. E vou a mirar se estes cociñeiros me sorprenden con algo cos garbanzos para que eu poder facer na casa. Saludo a todo o Ayuntamento das Neves e a familia que me está mirando. Ala, Ala, dixo Fina, ala. Veña. Moi ben, Fina. Moi ben. Fina das Neves que, claro, cociñar con garabanzos, igual temos 3 ou 4 receitas que son as habituais, as de sempre. Sí. Pero, claro, estamos na Voltas co Prato. Claro. Eso sería para outros programas de cociña. Sí, para nós ou non. Para nós... Para nós... 12 ou salgado, garabanzo, inesperado, Xulio. Sí, vamos a facer algo millor, non? Algo espectacular. Mira que garabanzos, Sí. Xulio Mato creo que vai facer... Que? Unha milanesa con garabanzos. Unha milanesa. Tamén está dicindo a xente do polvo, unha milanesa. Unha milanesa. Pois xa verás cando diga Begoña. Unha milanesa. Vai facer unha milanesa de verdade. Vou facer unha milanesa e vou sustituir a carne polos garabanzos. Vai a trampa de milanesa. É unha milanesa de garabanzos, xa o dixen. Pero se non leva carne... Pero é unha milanesa. Unha mentira. É unha trampa, é unha mentira. É unha mentira. Pero que vas facer ti? Que vas facer ti? Eu vou facer un cake marmolado riquísimo. De que? De chocolate con garbanzos. Ves? Va a trampa de cake. Eso nada. Non sei que fan os compañeros enseñando os ingredientes. Tens que enseñar a cara de Xulio máis a miña, porque a quen se lle conte facer unha cake con garbanzos. Un biscoito. Si queda rico, que me das? Un bico. Sí, No, pero no. Rima. Pues prefiero que non quede ben. Si queda rico, digoche, bueno, vale, Begoña, pero... No, tiñas razón, jefa do chocolate. Xefa. Xefa do chocolate. Dos É garabanzos. dos garbanzos. Si está bo, terme que dicir eso. E a lavarme durante unha a esa semana. cámara. Señores, Esa cámara. no, E a da lavarme igual. durante unha semana. Señores, hoxe damoslle unha volta aos garabanzos, no Voltas co Prato. Marchamos con Begoña, ven. Vamos con Begoña esto. Esto non ten traza ninguna. A ver, Begoña. Súper fácil. Eso é moi importante. Vale. No, tens que ler tus ingredientes. Vale, porque son moitos, entonces hai moito material aquí. Entón, que queres que leo cando vai aparecendo aí Cando vaya debaixo que aparecendo... Mira, vou facer o amoado do biscoito. Mira, vou ler que Vale. vexo aí debaixo. Para o amoado, 400 gramos de garabanzos cocidos, Sí. 4 ovos... Espera, Vale. fáltame un huevo. Meca! Pon 4 ovos e hai 3. Dame un ovo, Xulio. Xulio, dame un ovo. Leche. Ovo de Begoña, moi Mira, ben. era máis grande que o meu, mire. Este Ves? talla L e este M. Bueno, vale igual, non? Sí, home, sempre. 4 ovos, 90 gramos de azúcar, 80 gramos de améndoa, 2 culleres de aceite de oliva. Entón isto vai ser o amoado do que é o Este biscoito. vai ser o amoado do biscoito. Ai, Dios mío, que leva Mira, garbanzos. non leva fariña. Podémoslo No, facer... xa, só faltaba. Claro, está moi guai porque, mira, por exemplo, para xente que ten problemas de celiaquía, pois, ou intolerancia, non te rías, Ti crees Que? que se eu son intolerante ao gluten, o primeiro no que penso é nun biscoito de garbanzos. A ti Dios
nunca jamás te faría intolerante a nada. Eso é verdad. Eso é verdad. Porque tú co que comes de todo, menos fígado de todo. Que te Menos vai fazer fígado. a ti, home? Menos fígado, sí. É certo, é certo. Lévedo. Mi madriña. Aí tedes lévedo, 30 gramos tamén de yogur natural, que lle vai botar agora, 10 gramos de lévedo químico, 30 gramos de cacao puro en pó. No, pero ese vamos facer dúas partes, vale? E a esencia de Entonces, vainilla. Esencia de vainilla, aí. Para ser marmolado necesitamos dúas partes. Que é marmolado? Tú sabes o que é un mármol? Que ten así o rosa porriño. Sí, Que vai con dous Exactamente, colores. correcto. Pois o mismo, solamente que en biscoito. por iso chamaches marmolado. É Claro. cousa túa. No, é chamas como así. chamas así. Vale. Mira, agora vamos a botar dúas colleres. Esta Vaya non está. divulgador. Dúas colleres. Aí. De aceite de oliva, vale? Bueno, É que a primeira que non me corta, botelle unha máis. creo que vou abrir os teléfonos do programa. Sí. Abrimos teléfonos do programa, plataforma de afectados pola intolerancia ao glute ou por Begoña Vázquez, polo que sexa. 664-4834-19, podedes chamar, tamén podedes comentar, mandarlle un bico á familia de Pi, se queredes o que queirades. En calquera caso, aí está o teléfono da Voltas co Prato, vale? 664-4834-19. Podedes decirlle a Begoña que isto é un desastre. Pódenme dicir o que queiran. Sí. Pódenme preguntar Pero con cualquier respeto. cousa. Sí. A educación. Sempre, claro. Sí, con Eso é o respeto máis á importante. educación. Eu con Aí está. isto non lle fago daño a naide. Bueno, a min, se o probo... O importante é divertirse. Sí, É non lle sí. facer daño a naide. Vale. Vale. Pódense meter con garbanzos, co bizcoito, porque Recordar queiran. que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutro. Na televisión dos garbanzos. No, hoxe é a televisión de Super Piñeiro. Hoxe Tamén. sí, hoxe é a televisión de Super Sí. Piñeiro e tamén a televisión dos garabanzos, dos biscoitos de garabanzos. A ver que sae daqui. Mira, o que facemos aquí agora é... Se temos un vaso americano destes, Sí. podémoslo facer, pero eu vou ser mar manual. Está dervendo, se parece casi un cocido ou unha fabada. Vai ser un biscoito. Tú sei que estás cocido? Vai ser un biscoito. Vamos con Xulio Mato, por favor. Vamos con Xulio Mato. Bueno, xa te estaba esperando. E os callos que está facendo aí Begoña. Sí, que- callos doces. Callos 12 está facendo Begoña. Eso é. Pero Xulio, eso- ti que? Eso vai estar guai, Mira, eu teño o garabanzo. No, espera. Que é que Xulio Mato vai facer unha milanesa sen carne. Eso é o Claro. primeiro que hai que comentar. Aquí temos a carne, E a partir de aí... Joder. Isto é que fixen con esta ferramenta Sí. que máis usas ti na cociña Sí. para papar. Correcto. O que fixen O foi arfo. esmagalos, vale? Vale. Esmaguei os garabanzos. Entón agora o que vamos a facer é darlle un toquiño de alegría, vale? Mira, vamos a botar un poquinho de sal. Cocinos en blanco, sin sal ninguna, vale? Unha pouquiña pimenta. Quer dicir, claro, ti ten en conta que aquí ven moita xente vernos, ven un Sí. público que ven de fora. Hai un señor por Unha aí que cullera está... de pimento hai un señor, moído. Hai un señor por aí que está morrendo de risa. Claro, está morrendo de risa. Hai un señor aí atrás na esquina. Porque, claro, veñen de fora. Sí. Fan kilómetros. Sí. Veñen moitas veces xusto a hora do mediodía, a hora de comer, para chegar Sí. aquí coa esperanza Claro. de que esta xente lle faja un chuletón. Claro. Non hai presupuesto. E vai Xulio Mato e dille, no, ven, mira pa aí, claro. E vai Xulio Mato e poñe, e triturille uns garbanzos. Temos o... Estás payasete hoxe, Xulio Mato. No, mira. E a outra vai un bizcoito. No, hai un señor que dixo que No, podía por facer favor, algo doce. no, eu quero lle pedir á xente da casa que nos siga vendo, Home, claro. Por favor, que nos siga vendo, porque isto vai estar rico. Isto vai Ainda estar así. super rico, Vai estar rico. Pero este Vale. é un desinformado. Sí, vale. Mira. Entón, picas Un un... par de dentes de allo ben picadiños. Vale? Como faríamos unha milanesa. Perfecto, sí. Vale. E agora vamos a botar un poquinho de perexil tamén. Tamén picadiño aí. Pof. Que vaiche gustando, Por lo que vexo. No, de momento estou, o sea, estou triste pola xente. No, pois non estés triste pola xente, que a xente está contenta, que estáis contentos. Sí. Pois xa está. Que che van decir si despois non lle dar de comer, si Están nin que no? contentos. Sí, home, sí, van a probar e van decir, Ahora, é Caramba. verdad. No, é verdad que a xente está atenta mira, vamos a botar É verdad. para amalgamar para amalgamar. unha xemiña de ovo. Ai, Begoña, que E tal? agora mesturamos todo. Nada. Hola, Bego. Hola. Ver esta fantasía hamburguesa. De hamburguesa, de milanesa. Xa non perdón. sabe ningún que é. ves? No, Milanesa. pero vale chepar, pero que ten Vale, razón. claro, vale para para dúas dúas cousas. cousas. Claro. tamén. Tú que eres divulgador, terías que saber xa. Sí, pero é un Rífallome. É un divulgador daquela maneira, chámalle X. Sí. Mira, e agora teño aquí fariña de garbanzo tamén, vale? Que isto, se fixéramos unha hamburguesa, ahora que a fariña de garbanzo xa iríamos a amalgama, para facer a plancha temos unha hamburguesa. Como vamos pasar por parrelado, temos unha milanesa. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Non sei se ven con fame ou non, veremos. Ti quédate aquí comigo, vale?
Sí, sí, estou indo eu. Que veña, por favor, Fina das Neves. Un aplauso para ela, veña, vamos. De verdad. Aí vai, Begoña, aí vai. No, para. Fina, para. Botou todo por fora. Chegaches ti, prende o lume. Non pasa nada. Prende o lume. Chegaches ti, mira, pai, e agora que? Ai, sí, agora sí que armamos. Ahora, mira, o peor que se pode caer nunha cociña é leite. Pero auga, Agua non é non lle nada. pasa Pero nada. tens que limpala. Este como non sabe nin ferver agua, nin ferver leite. Vamos con Xulio, veña, arrímate a Xulio, Fina, arrímate a Xulio, por favor. Benvida. A ver, Xulio, Mira, sí. eu vou facer Ai. unhas milanesas. Unhas milanesas que lle encantan os cativos, ademais. Pois vamos De sustituir a carne garbanzo, sí. por garbanzo. E bueno, o que lle pedí a miña nai sempre. Mira, escoita, cañotas. E a miña tía, unha milanesa de garbanzos. Estamos aburridos de comer tanta carne nestas festas. Estarás ti. No, ti non, porque ti és un enchedoiro. Pero a xente normal aburrímonos de comer tanta carne, sí ou non? Esta é unha maneira, joder, facemos un cocido, facemos uns callos, cocemos garbanzo de máis, bueno, pues, apartámoslo e un día tes outro plato solucionado. Si estás aburrido de comer tanto, para que faz un cocido, ou uns callos. Bueno, porque estamos no tempo. Vale? E hai que ir cos tempos, cañotas. Vale. Entón, mira, isto xa vai collendo corpo, ves? Xa temos aquí. Vamos a dar un poquinho máis de fariña de garbanzo para que nos estea un boa poquinho máis pinta. fácil. Ule, pode estar chegar, mira que ben ule. Ule ben, iso é certo, maravilla. iso é certo, Verdad? iso é certo. Ahora vámonos pasar por pan relado, vou facer uns Será bisteces, pasalo, Sí, pasalo por ule pan allo, relado. ule allo. Vámonos pasar por pan relado e vámonos fritir como unha milanesa. Fina, que tens que dicir ao respecto desta receita? Pois vamos a esperar. A Moi ver. ben. Temos que É esperar a a ver o que posición máis sae. intelixente. Ti querías ideas, pois eu douche unha Pois a idea. ver, vamos a ver. Claro, non quere dicir que sexa Igual boa. mañán estou facendo eu na casa, Claro, esa ou receta. próbalo despois e dis, este é mellor que non volvera. Veña, vamos con Begoña, Fina, Ahora por vamos favor. con Begoña. Arrímate. Begoña, Que Begoña. que mazo. Que tal? Tengo todo lo que Bueno, eu vou facer un dulce. Con garbanzos. Moi sinxelo. Vale, o que fixemos hai que botar un poquinho de yogur, un poquinho de levadura de panadeiro, améndoas. É que eu chamo de almendras, en Ríos, porque é almendras. Bueno, pero dice amendoa. Pero dices amendoa. No normativo sí. Amendoa, di a outra. Amendoa. Un pouquiño de azucre, e despois botámoslle ovos, yogur e nada máis. E agora que teño aquí, vou facer dúas partes. A xente volve ter aí debaixo as cantidades, por se non lle deu tempo Sí. antes a anotar, podedes anotalas de novo, vale, están aí Moi debaixo. sinxelo. É 400 gramos, neste caso, de garbanzos. Garbanzos de bote, ou se non Sí, podemos sí, cocer, os que non o que os queiramos. Que é super sinxelo. E agora aquí vamos de engadir o cacao. Agora remexemos para facer o marmolado. Isto é como se traballaras cunha fariña de garbanzo, pero en fresco. Queda moito máis húmedo. E o bizcoito así queda moito máis rico. Aí Ole, vai. colle un moitísimo cor a cacao, Espera. Sí. Aí colle. E listo. E agora o que vou facer é, para despois, para rematalo, voulle facer unha salsiña de chocolate, que xa se me vai botar outra vez, Sí. que este cazo é moi lambón. Non será que ti non sabes facer? Varme estar unha semana adorando. Fina, que? A él non lle pasa, que non? A mí non A él non pasa. lle pasa. A él lle pasa por non fai nada. No. Que che pasa? A ver, Fina, que che parece? Me parece moi ben. Sí. Falta probarlo, a ver. Ai, xa, bueno, se tiveras que escoller unha das dúas. Pois se te diría dentro dun pouco, pero o dulce No, gústame. Ahora non podes dicirlo. Sí, o dulce. O dulce gústame. Ah, vale. O salado, vamos, hai que probar. A la de llamar con dulce. A ninguén lle amarga un doce, no, eso é certo, sí. E ademais Porque que tamén leve chocolate, Unha así, milanesa sin carne. Bueno, a ver, Bueno. a mí encantan os garbanzos. Eu teño que dicir que de todas as medidas, as fabas non por verdade. Ah, claro, e se fose de fava? De fava xa é outra cousa. Ah. Pero o garbanzo convénceme demasiado. Bueno, pois Todo. chegou o momento de que Fina vai á zona de sufridores, despois chamamos, vale? Vale, Veña, un vale, aplauso para vale. Fina, que está con nós con a volta co prato da Televisión de Galicia, ben das neves. Bueno, sí, xa sei que moitos ides presentar queixas formais polas receitas de hoxe, pero xa levamos uns anos xuntos e merecemos, pois, un bote de confianza. Bueno, merecen eles. Cultivamos garabanzo dende hai polo menos 9.000 anos e resulta interesante por varios motivos. A nivel nutricional, como todos os legumes, son fantásticos e ademais teñen un sabor neutro que lles permite adaptarse a preparacións moi diferentes. Nesta zona do mundo encántanos meterlle garabanzos a potaxes e callos, pero tamén valoramos os fritos elaborados coa súa fariña. En India, Pakistán e Oriente Medio, en cambio, tolean polo falafel, unha especie de albóndegas de garabanzo que vos recomendo probar se non a probastes. E sí, con eles tamén se poden facer larpeiradas, biscoitos, galletas, pastéis, son unha delicia. E se isto non vos presta, probade cunha milanesa, pero de garabanzos, claro. Xa sabedes, encántanos recibir sobre todo
queixas, que é o que máis nos gusta recibir no Voltas co Prato. Vos queixádevos moito aí no arroba Voltas co Prato. Se pensades que isto pode ir a mellor, queixádevos tamén. Imos con Begoña Vázquez. E seguídenos, en arroba Voltas co Prato. E recordade, ademais, señoras e señores, que temos concurso activo. Sí. Cocido ecolóxico. Cocido, do Craega. Madre mía. Compañeiros, amigos, amigas do Craega, un super cocido, así que participade, A ver, dártemo lo que dar. Non podemos quedar con el nós. Non. Entón, que máis che dá? Seguirnos, compartilo e participar, que vas perder? Nada. No, E ao mellor home, levas- perder, un montón. ao contrario, ganas. Eu mirei a publicación, Cuidadito, se podedes entrar, Eu mirei a publicación, o que hai aí, nese cocido. Tela. Boh, Maravilla. De todo. A ver, que estás facendo? Pintando con aceite, non? Sí, para que non se nos pegue, nin que nos quede de medio desmontado e tal, porque non quero. A mí non me pode pasar isto. E se che pasa? Non me vais pasar. E se che pasa? Ah, porque xa tes un... No, Xa tes feito. Pero por que tas que desvelar os secretos? A ver, non é nada que non saiba a xente tampouco. Como biscoito leva aceite de oliva, Ajá. vale, é un aceite de oliva 0,4. Vale, Por vamos qué? Bueno, porque é suaviño e quedalle moi ben, vale? Vale. E agora vamos a engadir un pouquiño de fariña, e o que facemos é movelo así un pouco, vale? Aí vai. E agora sacudímolo. Aí, xa queda ca fariña que ten que ter. Esta fariña é unha fariña sin glute, porque así non teríamos problemas. Entonces, Toda a túa receita é sin glute. sin glute, ningún. Que hai moita xente que nos pregunta a veces por É apta Instagram. para celíacos, perfectamente. Mira, ahora vamos a engadir un pouquiño dese amoado, Ajá. así, aí. Ahora vamos a engadir un pouquiño deste. Faltame unha culler. Queres Ah, un? no, xa está. Ah. Collo esta. Vamos a engadir. Queres que Espera. che axude? No, Culler. non me gusta. Que me axudes moito. Prefiero facelo eu sola. Veo, botamos así. Esa é a túa parte tóxica, De intentar facelo ti todo. Poderme botar onde non quero. Entón, que remexas aí, váleme, pero... o resto prefiero que... Mira, vou Vale, movendo vale. así. Vale. Non cruces os brazos, que é a señal de que estás te enfadando comigo, non te No, enfades, no. Sabes que teño razón. Vale, Mira. pero mira, eu como non son un home rancoroso para nada, polo menos de momento, vou repartir 50 euriños gracias a ti. Moi ben, veña. Veña, como se chama o biscoito que fai hoxe? Begoña Vázquez. Ou de que é? De que é? Marmorio. De garbanzos. Vale. Válenos o biscoito marmorio ou o biscoito de... Garbanzos. Aí está. 664 4834 19. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo e a felicidade de que Begoña vos contaste algo, si queredes. Si queredes que Begoña vos diga algo, que decideslle, Begoña, non tens nin idea, xa veredes como salta. Sí, sí. Seguro, Sí. seguro. Bueno, mellor mordo a lengua, así. Bueno, que Veña, vamos ao forno, sí. Veña. Pois imos ao Mira, forno. 180 grados, uns 40, 35, 40 minutiños, vale? Ajá. Aí vai. 180 allá. graus, 40, 35 Entre 35 e minutos. 40 minutiños. Claro, isto despois depende moito do forno, vale? Ui, que queima. Ah. Que va, mentira. Venga, deixamos a ver, vimos con Xulio Mato. Por aquí, Galicia, por aquí. Sí, aquí estamos. Xulio Mato. Pues aquí Ole. estamos. Tens razón que parecen unhas hamburguesas, No, non unhas no. milanesas. Milanesas. Esto parece unha milanesa, non No, unha no. hamburguesa. Ti, vaya divulgador que non sabe Ah, diferenciar. pero tamén lle botar cebola. No, ahora que o que estou facendo non é unha cebola calquera, é unha cebola que estou fritindo, como ves. Vale, e voulle botar tomate, vamos a facer unha salsa de tomate sin triturar, vale? Non é unha cebola calquera. Non é unha cebola calquera, é a cebola da miña salsa de tomate. Cuidado, evidentemente leva tomate. Cebola, Cebola. allo, aceite de oliva, aromatizado co que queiramos, Que lle vale? bota? Eu botelle tomiño, romeo, perexil, lle vamos botar tamén. E agora simplemente o que facemos é fritir todo a lume fuerte, ermagamos un poquinho cun tenedor, e está. Oye o dato que o di don Xulio Mato. Don Está Xulio. dicindo don Xulio Mato que isto non é cebola, nin é unha Non é salsa unha cebola calquera. calquera. Non é unha cebola nin unha salsa calquera, é a salsa. É a cebola. Isto, se o trituramos, sería a salsa, así non vai ser. Así non, así é o acompañamento. É o acompañamento, mira, Vale. tanto aquí, para aproveitar a hoguiña. Maravilloso acompañamento, por certo. Moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben. Sí, sí. Mira, metemos un meniniña Sí, aquí. porque si é polas milanesas. Os milanesas, que lle pasa ás milanesas? Joder, madre mía, cañotas. Ti... Que lle pasa ás milanesas? Begoña. Begoña. A que está preciosa. Tamén. Begoña. Agora non podo meterme moito con Begoña, escoita, por favor, podemos verlle a cara a Begoña?
compañeiro. É unha milanesa un poquinho pequena. A ver, Home, porque dixeche, me fai moitas. Digo, por Sí, é verdade, dixen eu, fai moitos que a min gustan, eh? Begoña. Que che pasa ca milanesa? A ver. Ten boa pinta. Como? Ah, xa está. Chegoume. Arrieritos chegoume, somos, eh? Chegoume, marcha, chegoume. Arrieritos somos, Begoña, eu pensei que era do meu equipo. Sí, ai, sí. Que disgusto. Por que estás outra tixola? Porque vou arrimar uns huevos a esta maravilla de receita. Se telle tan pouco café, Como que lle teño pouco café? Vou completar a receita. Non é pouco café. Isto é un número 2 en calquera cafetería do futuro. que vai ser un número 2. Claro, un número 2. Pero gustoume de cafetería do futuro. Claro. Sí, sí. Isto é o futuro. Gustoume. Isto é o futuro. Cando nos comamos todas as vacas, Ahí está. acordarás dos garbanzos. Cando non queden vacas en Galicia. Acordaste? Diremos, ai, a receita de Xulio Mato. Que facía con garbanzos? Que facía? Como Milanesa. era? Milanesa ou hamburguesa? Milanesa. É igual, eso Vale, depende. calquera das dúas. Eso depende. Mira, Moi ben. ves, saquei a masa, aplastámola, pasámola así só por pan relado. Teño que marchar, Xulia, que me... Pois, chao, é que me pescado. Chámame do teléfono de Begoña, por aí, por este lado, creo. A ver se podemos coller. Begoña, colles ou? Sí, como é? Ah, non sei. Hola, Dosinda. Hola. Desde o Val do Dubra. Que tal? Moi ben. A ver, Dosinda, contanos, non sei que che parecen as recetas que estamos facendo. Ti gusta che o garabanzo? Gústame moitísimo, gústame moitas dúas. Dixo moi claro, É moi, creo que escoitamos xa desde o Val do Dubra berrando para aquí. Moi ben, moi ben. Moi ben. Pero o garabanzo gusta... Probáchelo algunha vez así ou normalmente... Ah, vale. Así non compro ben, non? Vale. Como che gusta a ti máis? Gústame o biscoito de garbanzos con a milanesa. Bueno, gustalle todo. Moitas gracias, Dosinda. Gustalle todo, man, gustalle todo. Claro. Moitísimas gracias. Pois mira unha cousa, Dosinda, imos tratar de darche 50 euriños. Veña, estás preparada? Sí. Veña, como se chama ou de que é a receita de Begoña Vázquez? Biscoito de garbanzo. Moi ben, valeunos, vale, un aplauso, valeunos. Moi ben. 50 euriños que van para Dosinda do Val do Dubra. Nada, Dosinda, que eu agardo que estén vos, vale? Prova, porque vai estar boísimos. Eu vale. creo que as dúas, É boa pinta que che é. No, sí, a pinta é boa. Vente por aquí cando queiras, vale? Vale. Veña, gracias. un bico, chao. Mira. Chao. 50 euros que marchan para o Val do Dubra. Bé. Vamos, que vai ao forno. No, non me quedou claro. Bé. Vale. Ai, no, bé no, marcha. Aí va, esqueceu a maxia, non? É que está o Ah, xerra forno de desenchufado. chocolate. Non digo nada máis. Creo que xa entendimos todos e todas. Mira, aquí Xa no- entendimos todos e todas. Aquí non hai trampa. A ver se gañatas. podemos ver agora. Aquí non hai trampa. Madre mía, mira que sodes, Espera, ahora, escuta, Begoña, chama ahora pola ovella, chama. Bé. Vamos, venga. Acabou Begoña. Vamos a abrir de Begoña. Ahora sí. Chan. Non te rías, Non digo nada, non digo É nada. Vamos a mover un ruín poquinho. como a ti solo, Ai, Mira, aí vai e agora vámonos a sacar. ai. Mira, que bonito quedou, xa verás. Mira. Hola, tachan, Tachan. Mira. Moi ben, Tengo aquí un cachiño. Pois, aínda que parece mentira, é un biscoito de garabanzo, en serio, Sí, Verdad? Que parece un biscoito normal, pero é un biscoito de garabanzo. está preciosísimo. Está moi bonito. Mira. Veña, vamos a deixar rematando aquí, imos con Xulio que parece que o temos abandonado. Veña. Eu vou Sí. decorar. Hola. Hola. Que tal? Eu que non fago trampa, pois estou aquí colocando as miñas estupendas milanesas. Tan precioso. Están super bonitas. O mellor de todo é que van a estar super ricas. Parecen de polo. Parece de polo, pois son de garabanzo, mira ti. Estamos preparados contra a gripe aviar A extinción de das especies. calquera cousa, sí, sí. Bueno, Mira, además mira. isto é super sano. No, espera. Para. Pasoulle algo. No. Ah, Da gana de comerlas. quer ir mirar? No, no, Más de cerca. tranqui, no Despois pasa. eu jardolle un pouco, se quere, No, vale. Ah, no, aí está. Vale, nada. Só para o copo del bariño, si diálogo, non Ah, trouxemos. vale, él quería acompañar. Albariño, diálogo, Vale, despois deixeis probar, vale? Veña, gracias. Pois mira, que che queda aquí? Que che nada, queda mira, aquí? teño a salsiña que vou botar un chisquiño de auga Ajá. para que nos quede un poquinho máis lixeira, xa esmaguei os tomates eu aquí. Ole.
Moi ben, espectacular, Xulio é super ben, Vai facer de salsiña e de cama, vale? Moi ben. Pois Esto de mentras tanto, milanesa, imos e mentras falar... tanto- Deixenme ir falar coa Sí, eu convidada. vou facer uns ovos. Pois veña, imos con Fina, vamos para lá, vamos! Mira unha cousa, a invitada é este ou o señor Dalá? Son eu. Porque ele xa se lanzaba a comer, Home, para comer. Eu xa, mira, o de atrás igual. Mira, para comer está todo Está o mundo jaliñeiro dispuesto. revolucionado. Oxe, está o jaliñeiro revolucionado. Está o de atrás xa dicindo que quere probar el. Mira o de Begoña. Mira, que Mira pa aí o pinta de ten. Begoña. Mira que pinta. E o de Xulio, mira pa aí. Tamén, os dous. Bueno, a ver, vamos vamos facer unha votación. Vexo que está a xente moi alterada. Así que vamos facer unha votación rápida, veña. Atención aos que estades por aquí, atención aos que estades. Os que pensen que o de Xulio Mato é o máis rico, que levanten a mão. Pouco, a xente Bueno, vai ter Xulio, dulce. non está mal, estás 4 personas. Bueno, Non teño está tido mal. menos, E os que pensen que o biscoito de Begoña é o que está máis rico, que levanten a mão. Hai que cortar cachiños Bueno, hoxe, que Begoña. son dos moitos. Moi ben, Moi ben, Moi ben. Vainilla. Veste comigo. Pouquiño. Vamos, Veña, vamos. Fina das Neves, que está connosco na Voltas Compradas. Vamos con Xulio Mato, veña. Vamos para lá. Arrímate aí. Fina, mira que Mira rico. que pinta. Eu Mira que solución marboa. Vouche poñer aquí un patí xa para que o probes. saqueite de aí, Fina, porque, cuidado, igual te comen a ti antes de comer o de Xulio. Hola, mira que boa pinta. Claro, hombre. Que bo aspecto, Pero ti non confiabas Sí, nada en señor. min. Ahora, Bueno. ponemos así, e temos un platazo Moi ben platado. con os garbanzos. Eu non contaba que Danos estuvese igual tan que ben, suba o precio da carne, que nós temos garbanzos. Moi ben. Pois imos coa pregunta de concurso, señoras e señores que estades na casa. Con que acompaña Xulio as súas milanesas? Con ovos fritos e unha salsa de tomate. Con que? Ovos fritos e salsa de tomate. Teñen que facer así, 664 4834 9, chamade 50 euriños en xogo. Imos ver o de Begoña. Veña. Arrímate aí, pégate aquí, pégate. Vamos a meter aí un corte, a ver. Bueno. Atención. Bueno. aí vai. A ver como nos quedou. Mira. Aí vai, mira. Moi boa pinta. Hola. Así. Gusta Lima. chanata? Vámonos virar un pouco para que se vexe, Begoña. Ah, mira, perdón, aí xa se ve, xa se ve. Aí. Veña, un aplauso para Begoña Vázquez e para Xulio Mato, que son maravillosos. Vamos probar, veña. Primeiro tendemos que probar o salado, non? Despois o Pois dulce. Fina das Neves xa pode probar, xa pode ir probando como día Non o te salgado. queimes, non te queimes. E despois ten que probar o doce, así que cando queires valle dando, que nos queda un minutillo de programa, Moi ben. Así que probe, xa Que me ten dé tamén aí tempo. o de Xulio Mato. Aí está, tan berrando, despois está o público alteradísimo, alteradísimo. Home, o público, donde de veñen, verdad. desde- Veña, vamos a repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Ai, a ver, como estamos? Ben, ben. Veña, por 50 euriños, con que acompaña Xulio as milanesas? Pois con bizcocho de non sei que. A ver. Luz, espera. Sí. Con que acompaña Xulio Mato as súas milanesas? Con bizcocho... No, bizcocho non é. No. Leva... É unha milanesa de garbanzos. Sí. Garbanzos. Sí, con que? Isto que é? Ese é tomate E que máis? e que máis é huevo. Vale, xa está, moi ben. Costoume. Bueno, Luz, un bico moi grande, parabéns polos sufridos 50 euros, vale? Veña. Chao. Chao. E aí vai Fina das Neves, que despois de probar as dúas receitas tenme que dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Pois está moi bo a milanesa, pero me quedo con dulce. Aí está! Eso que estaba bo, bueno, señores, nós marchamos, que ven coa actualidade. Cora Galego, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao. ¡Mua! Yo no soy envidia, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, soy que me derrito.